Outes suma unha estrela verde Michelin á súa nómina de restaurantes. O secadeiro recibiu este galardón polo seu compromiso coa sustentabilidade e o uso de alimentos quilómetro cero. O Secadeiro é un dos restaurantes de moda en Outes. A súa alta cociña e a calidade dos produtos súmaselles o distintivo Estrela Verde Michelin, obtido recentemente polo seu compromiso coa sustentabilidade. Este establecemento conta con horta propia, coidada por Eva Guzmán e Fernando Rodríguez, donos e únicos traballadores en o Secadoiro. Por iso, acabar este premio dende Outes significa para eles poñer o concello no mapa. Para nós é un impulso moi grande, non? Ao final, dar a coñecer o restaurante un poquinho fora do noso territorio tamén, non? Tanto en Galicia como en España, e, bueno, e ao final, é poñer ao Secadeiro no mapa, a Outes, Avanzas, e bueno, axudar un poquinho a que a nosa zona, vaya máis, non? Un poquinho. Poñer ese gran da arenda, que sea pequeno, pero, bueno, intentamos eso, non? Sí, que a ver, que se fixen en nós, estando nunha aldea tan pequeniña, nos dá moito orgullo, non? Porque, ao final, somos unha aldea de 80 habitantes, un concello moi pequeno, non? E que se fixen en nós, nos fai moita ilusión, porque, ao final, é valorar o traballo que levamos facendo desde que abrimos, non? E bueno, sí que nos dá moita satisfacción, non? O coidado da horta e dos produtos que saen dela é a clave do éxito do Secadoiro. As verduras son os pratos principais que ofrece este restaurante, que pretende facer unha carta diferente e unha experiencia semellante á de comer na casa. Nos, sobre todo, o importante aquí no Secadeiro é a horta, non? Nos traballamos, sempre digo, cando o noso cliente cando ven ao Secadeiro ven a comer verduras, non? Ven a comer vegetais. Cociñamos absolutamente de todo, pero centrámonos máis no produto da horta, non? Creemos desde un primeiro momento que donde estamos enclavados, estamos rodeados de hortas, de fincas, e que non tiña sentido facer outra cousa, non? Ao final, donde comer peixe, marisco, unha boa carne, hai sitios moi bons, e este tipo de proxectos son máis escasos, non? E creemos que, bueno, a cociña que facemos nós, unha cociña moi vegetal, é algo moi diferente, que ao final tamén é o que atrae a xente a vir aquí, non? Un pouquiño. Ata o lugar acodeu hoxe a conselleira de Medio Rural, que destacou a labor de Fernando e Eva por facer da sustentabilidade unha das bandeiras do seu traballo. Engadiu que iniciativas como o Secadoiro poñen en valor a riqueza do rural galego, sinalando como factor clave para isto as axudas levadas a cabo pola Xunta de Galicia para promover negocios no medio rural. O deles é un exemplo onde poñen de valor a horta, esa excelente produción da horta que temos en Galicia, pero tamén poñen en valor o medio rural, non? Establecéndose no rural, creando iniciativas novedosas no rural e atraendo a xente a que veña ao rural e coñeza de preto como se vive, non só a disfrutar da mesa e dun bon xantar ou comida, non? Senón tamén ter esas experiencias no rural de Galicia para seguilo poñendo en valor. Iniciativas como esta fan falta moitas, dende a Consellería as apoiamos a través dos proxectos dos GDRs, dos fondos LEADER, dende Agader, non? Non só relacionadas coa hostelería, sino con moitas outras actividades que se están a implantar no rural galego